O Obradoiro da Hostalería da Mancomunidade do Salnés volve mostrar un ano máis a súa cara máis solidaria. O alumnado, tanto de cociña como de sala, colaboraron na elaboración dun menú solidario de Nadal para os usuarios de Cáritas Interparroquial Arousa. Pois o noso alumnado traballa arreo para entregar este menú e o fan dunha forma ilusionada e ademais motivados, non? Porque saben que están colaborando cunha boa causa e obviamente eu como presidenta da Mancomunidade non podo máis que estar orgullosa do noso alumnado e ademais orgullosa de colaborar con Cáritas porque sei da labor que fan. O menú é moi completo, incluindo 3 pratos e a sobremesa. Por si, mira, o primer plato que fixemos foi uns pementos de piquillo que van rellenos de carne, fixémolos con salsa de pementos tamén, e o típico bacalao de Navidad, en este caso vai cunha salsa romesco, acompañada cunhas patatas panadera, e logo como carne fixemos unha costilla asada, leva unha salsa moi parecida así a barbacoa asada, que o acompañamos con un cremoso de patata, e logo rematamos co dulce, con uns palos rellenos de trufa, crema pastelera e nata. Cáritas colabora cada día con máis de 40 persoas, superando algunha xornada a 60. Estes usuarios serán os beneficiarios deste menú que poderán degustar como cea de Noiteboa ou como comida de Nadal. Bueno, pues la verdad es que supone que hoy, el día de Nochebuena y mañana el día de Navidad, tengan un menú especial y bueno, nuestros usuarios puedan disfrutar de unas Navidades pues un poco más alegres. Estamos muy agradecidos. Hace muchos años que el Obradoiro do Salnés colabora con Cáritas en estas fechas y bueno, la verdad es que es un orgullo para nosotros el poder disfrutar de esto, que nuestros usuarios disfruten de esto y poder hacerles pues estos días un pouco máis alegres. As tarefas de Cáritas non descansarán ningún día deste Nadal, ao igual que o fan o resto do ano. O alumnado do Obradoiro tampouco para e a vindeira semana volverán a colaborar con Cáritas realizando un menú para fin de ano.